Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Maricha quedaba na casa, cuidaba de todo, estiba as patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Non foi nin é doada a busca do equilibrio entre a persoa e o grupo, porque resulta fácil que a liberdade deveña en soidade e o amparo dexenere en servidume. E esta tensión non lles afectou por igual a homes e mulleres. Se hoxe non é o mesmo que antes ser casado ou casada, viúva ou viúvo, solteira ou solteiro, queda aínda moito camiño que andar para que amañen ben o amparo e a liberdade. Neste duro camiño, os nosos devanceiros, doa a doa, puxeron as pedras máis pesadas. A muller había que casala, non había outra alternativa para ela, o casamento. Aquela costumbre antigua que volveu a renacer no franquismo de presentar a unha rapaza nova, cando cumplía os 18 anos, presentala en sociedade. Eso era tanto como dicir, aquí hai unha muller casadeira, vide os mozos que xa tedes unha persona que está cumplida para facer a familia. No obstante, hasta los 25 años no podrá la mujer soltera, hija de familia, abandonar el domicilio sin autorización del padre o la madre, si no es para tomar estado. La única forma de casarse cuando los padres se oponían era irse de casa y estar un tiempo sin estar bajo el poder del padre. Había a chamada venia marital. A muller non podía facer ningún acto xurídico sin intervención do marido, aunque fose bens propios, Unha muller que estaba nos brazos de un home casado, ou non casado, simplemente que non estaban entre eles casados, era unha muller de condición despreciable. Eso, era unha zorra. Y señores casados que tuvieran queridas, había infinidad de ellos. Cando pasabas dunha edade xa te considerabas solteirona. E os mismos pais, que tiñan a preocupación como as mulleres, a carreira das mulleres era o matrimonio, pois cando vían que non se casaba había así certa preocupación nas familias. Antes a que quedaba solteira xa quedaba para vestir santos, xa quedaba para ali arrinconada, xa non son horas que vayas ao baile, xa non son horas... era fatal. O de vestir santos, a verdade é que non o vivía eu tanto como vestir santos, sino simplemente, pois, eran as miñas tías que non casaran. Unha muller que se quedaba solteira, pois, estaba na casa e non tiña porvenir ningún. Eses xa se encerraban. Xa non podían ir a ningún lado. É como se morreran. Que eran solteironas, cualquier cousa que dicían se rían delas. Más ben facían burla. Así polo calado, porque eran solteironas, porque eran amargada, porque era tal, porque era cual, eso sí. E os homens que quedaban solteiros tamén dicían que iban, que eran os que iban buscar o cuco todos os anos. Aquí, o solteiro era solteiro porque non quería casarse, non por outra razón. Entonces hasta tiña un papel decoroso na sociedade. É un home que non quere compartir, que anda ceibe a súa forma, pero a muller era porque non tiña condicións. Aquí tiña un fillo de solteira. Xa non podía ir a ningún lado. Nin podía andar e volver a ser moza, nin podía ser nada. La criticaban, Tiña que estar como unha vella casada, unha muller casada na casa. Unha rapaza que quedara moi mozá tiña fillo de solteira, pois non podía exercer o magisterium, a mestra, non lle daban a escola,
marcada por así, o peso que tiña a Igrexa neso era implacable, non? Doa, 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 eres costureira, oa, oa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Unha sociedade de posguerra, claro, eu nacín capa de Franco, e había moitas viúvas de guerra naquel momento, non? Pois así te quedaba viuda, pois era viuda para sempre xa. Non era como agora tampouco. Eu sempre me lembro da elegancia da miña nai, que era realmente unha muller fermosísima e moi elegante, pero encima vestida de negro sempre, co seu moño, aqueles traxes de chaqueta negros tan impresionantes, non? E había moitas mulleres vestidas de negro cando eu era pequena. As viúdas non salir moito da casa, porque senón xa as criticaban que iban buscar outro home. Eu creo que para a miña nai levar a súa filla era un pouco como, unha especie de pasaporte para ela poder ir aos sitios, non? Os viúdos andaban por ali a que salta. Os viúdos non eran como as mulleres. Quedaron moitas viúvas novas, non? Despois da guerra. Entón, era habitual, sí, que algunhas volveran contraer matrimonio. Algunhas chegouse a casar, eu conocí unha que se casou 3 ou 4 veces, 3 veces, ou 4. Morríanlle unha enseguida que se casaba. A miña nai casou en segundas nupcias cando eu tiña 9 anos. E non fun a boda. Solo sei que casou a miña nai. E claro, non foi así unha boda sonada porque era unha segunda boda. O matrimonio canónico tiña efectos civiles, a todos os efectos civiles. O que pasa é que, claro, non había divorcio. E para eso había a separación ou a nulidade. O que se podía dar, ás veces, é que o mellor houvese separación, mas estivesen convivendo na mesma casa. Ou, por un lado ou por outro, se afastasen un pouco, pero oficialmente non. As separacións producíanse fundamentalmente por sevicias. Sevicias quer decir malos tratos. Non había separacións, estaban ali, ainda cando veran con ela sapaus todos os días, non marchaban. Non marchaban. Antes, que unha muller se quixera liberar era moito máis extraño. E o normal é que aturara toda a vida pois aquelas vexacións, aqueles malos tratos, aquela torta que se escapaba, no mellor dos casos. Porque era unha vergonza separarse, era unha vergonza deixar o home, era unha vergonza... entonces, outros ao mellor tiñan necesidade porque ganaban algo para axudar aos fillos, porque daquela había moitos fillos. Hai que reconocer que nunha primeira etapa a situación de separado víase socialmente como algo peyorativo, vamos a decirlo así. O separado era un apestado. Doa, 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 eres costureira, oa, oa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Nas aldeas hai toda unha serie de factores que impeden que iso sexa unha realidade, que son o que dirán, o que pensan ou o que deixan de pensar os outros. E iso é moi forte. Pero que un matrimonio marchaba mal, pois el marchábase para as Américas ou marchábase para fora e ellos moi buenas, cada uno por su lado. Non había divorcio, pero había unha separación. Antes casi a vida da muller estaba entregada ao home, e por eso moitos homes eu penso que se marchaban, porque se cansaban de ver a muller con rulos postos e con mandil, e decían, que fago aquí con esta muller, cos guapillas que sai por aí. Eu recordo señores que se marcharon, que incluso viviron alá, ou que dixeron que vivían alá con outras, e cando se viron maiores e se viron solos, e incluso enfermos algún deles, volveron da muller.
E logo despois o mellor pasaban 10 ou 12 anos e aparecía o home sin un can ou aparecía casado con outra e con fillos de outra. As separacións producíanse a veces con carácter temporal e a veces con carácter definitivo. Por exemplo, era con carácter definitivo caso de adulterio. Divorciado apenas se decía. Si se decía era en sentido figurado porque no existía el divorcio. Bueno, a separación existía, vamos a ver, de feito. Mentras non tivera trascendencia social, o Estado non se preocupaba de se unha parella estaba vivindo incluso na mesma casa pero separados ou vivindo en distintos espacios. Legalmente non existía tal figura de separación. No, divorcio non había. Estaba todo sometido á xurisdicción eclesiástica. Quen había estado divorciado na época da República, cando chegou Franco, estaba así de divorciado. Pois non estaba divorciado. Resulta que, ao mellor, casouse de novo e tiña un lío moi grande. Porque o Estado franquista non recoñeceu os divorcios, pero había divorciados. En Coruña no había más que una señora divorciada. Y que sabía todo el mundo el nombre de ella. No había más que una, que yo sepa, ¿eh? A sociedade actual permítelle esa separación, o divorcio, algo que antes non estaba permitido. Antes a idea de casar era para toda a vida. Porque antes, polo menos, casábamos unha vez. E casábamos para toda a vida. Que agora cásanse 20 veces e para 4 meses. Porque...